As deputadas e deputados provinciais do Partido Socialista desplazámonos hoxe hasta Barbadás, un centro de atención primaria que cumple unha labor esencial e co que ten contacto diario o Concello. O Concello que ten tamén unha das súas deputadas no grupo provincial e que eleximos como lugar hoxe para vir a falar da reformulación do goberno galego con respecto á atención primaria porque é necesario, máis que nunca, que se retome a atención primaria despois da pandemia. É necesaria a atención presencial. É necesario facer un novo modelo onde todos sabemos que a atención primaria é a única que permite, primeiro, disminuir a gravidade dos casos de enfermedade, segundo, evitar a cronicidade e terceiro, facer unha sociedade máis xusta e igualitaria. Temos que darlle a importancia que merecen aos profesionais que nela traballan, permitirlles que eles seleccionen as probas necesarias, non cortarlle na hora de solicitar esas probas e tamén facilitarlle a realización de moitas probas que eles poden facer nos propios centros sanitarios que axudarían a estes profesionales a descartar patoloxías graves ou a diagnosticalas de primeira mão en un primer momento e poder dar o tratamento necesario a estes pacientes. Por iso presentamos esta moción para axudarlles a reformular a atención primaria, para axudar a estes sanitarios que eles mesmos o demandan, unha xestión propia deles. A liberdade, do que se fala tanto actualmente por parte da dereita, non está en elixir un centro sanitario público ou privado, senón que a liberdade existe desde o momento en que tes acceso ao paciente e os pacientes teñen acceso a unha sanidade pública digna e de calidade, que atenda, como se demostrou nesta situación de pandemia, as necesidades de vacinación, que son prioritarias, e que podan atender aos veciños e veciñas de forma presencial, rápida, e diagnosticando cal é o curso que ten que proseguir na atención sanitaria. Importantísimo o agradecemento da poboación e, por suposto, tamén do goberno local en relación ao traballo que se realizou desde este centro de saúde por parte dos profesionais sanitarios en relación ao estado de alarma, a sanidade dos nosos conveciños e conveciñas. Foi un traballo absolutamente espléndido.